hai máis gastos que ingresos. E como dixen moitas veces, hai que facer de tripas corazón, porque axudas ningunhas. Mari Carme ten 38 anos, vive neste piso de Vilagarcía cos seus 3 fillos de 15, 18 e 19 anos. Viven ou sobreviven porque nesta casa entran só os 426 euros de subsidio que está a recibir Mari Carme ata o mes de novembro. A isto únese que os pais non se fixeron cargo das pensións dos seus fillos e tampouco axudan os seus serios problemas de saúde cun grao de discapacidade do 65% que lle impide realizar moitos tipos de traballo. Teño a famosa fibromialgia, demasiado avanzada. Teño artritis, artrosis, 3 hernias lumbares, 2 discos. Un deles está moi cercano, en moi mal sitio, que me produce moitas ciáticas. E non me queren operar por medo que quedo nunha silla de rodas. Os problemas comezaron cando Mari Carme quedou sen traballo no 2010 ou non poder facer fronte á hipoteca deste piso que mercara 4 anos antes estivo a piques de ser desafiuzada. Segundo nos conta, chegou a un acordo coa entidade bancaria para firmar unha dación en pago pola cal o banco quedaba coa vivenda e ela e os seus fillos podían continuar vivindo no inmoble durante 3 anos a través dun aluguer social de 120 euros. A ver, a comida estános axudando Amigos de Galicia. A Fundación de Amigos de Galicia, pero hai que apretarse. Si se pode coller un pouco máis, ou coller un pouco polo, un pouco, entre comillas, de cando en vez. Grazas á axuda para familias numerosas, poderían ver aumentados os seus ingresos mensuais en 100 euros, pero hai uns meses volvían as malas novas. A axuda de 100 euros que lle fora concedida atopábase embargada pola débeda contraída co Concello en concepto de impostos, cargas que tiña que asumir, segundo afirma, o banco. Eu ao firmar o piso, a entrega do piso, queda anulada a comunidade, o que se lle deba a comunidade, mas todo relacionado co piso, que é o lixo, a contribución, todo. Que é polo que me están embargando os 100 euros. E a semana pasada fun ao xuntamento e a débeda ainda sigue ali. Entón, eu chamín ao banco, chamín á plataforma e dixenlle, mira, está pasando isto. O sea, a min quitame a titularidade, quedan en quitarme a débeda, e a débeda sígueme embargando eses 100 euros. Esta nai pediu axuda a Stop Desafizamentos Barbanza, plataforma que considera inembargable a prestación de facenda que recibe por familia numerosa. Grazas a que o fillo maior atopou un traballo no inverno, pasaron unhas navidades daquela maneira, tal e como nos di Mari Carmen, pero este só lle durou 3 meses. Este ano chegaron a cortarlle a auga. A ver, eu falei cos de Espín de Delfín, foi unha persona a falar e dixeron: é mellor que vayas ti o que poidas entregando o que poidas, e nem que non sea a factura inteira, vas entregando o que poidas e vas sacando, vas aminorando. E despois vou sacando, se podo cada mes saco unha factura de luz, se non cada 2 meses a saco. Ela ten claro agora cal é o seu obxectivo. O sea, se eu firmín e queden sin a casa, que me limpien, como está por escrito. E aparte deso embargo deses 100 euros que son meus. Porque se o piso xa non é meu, a mí non me teñen por que estar sacando diñeiro. Mentres continúa exixindo o seu, Mari Carmen non quere nin pensar no que pasará cando pasen os 3 anos e remate o alugueiro social. Se daquela non consegue traballo ou cartos para mercar o piso, sabe que ela e os seus fillos terán que abandonar o seu fogar.